punto oitavo, moción do Grupo BNG sobre taboleiros informativos. Portavoz nacionalista, ten o palabra. Gracias, señor alcalde. No pleno de xaneiro de 2011 aprobouse co voto favorable, entre outros, do actual equipo de goberno, unha moción do noso grupo que se pedía ubicar taboleiros para fixar cartelaría anunciadora de actos e eventos en número suficiente e en todos os barrios e parroquias da cidade para unha correcta fixación de cartelaría divulgativa sin deixar ningún barrio sin cando menos un destes equipamentos, dado que o contrario significaría na práctica que colectivos e entidades que anuncian os seus actos ou desenvolvan calquera tipo de campaña informativa mediante o fixado de cartelaría non puideran colocala en ningún soporte autorizado en todo o casco urbano debido ao que se prevé na ordenanza de limpeza redactada durante o goberno municipal do PP e aprobada no inicio do anterior mandato xa co PSOE no goberno. O certo é que, malia ao acordo, non só non se ampliou o número de taboleiros e varios dos barrios, senón que últimamente mesmo se veñen eliminando algúns, todos eles, a máis abundar, ubicados na periferia do casco urbano, deixando centros urbanos en ningún lugar onde fixar elementos publicitarios, malia haberen, no propio entorno da Praza do Campo, varios muros onde perfectamente se poden situar sin impacto visual algúns destes taboleiros, como de feito se fai cando hai eleccións, por exemplo. Isto, como temíamos e xa lamentablemente anticipábamos cando se batía a aprobación desta ordenanza de limpeza, pode supor unha traba á divulgación de actos ou eventos de calquera tipo que ou ben se deixan de anunciar no centro ou ben asume o risco de que se aplique esta ordenanza que, como todas as outras normas, vemos de falar, por exemplo, do tema do tránsito, a veces se aplica e outras veces non. A falta de soportes, en todo caso, e a posibilidade de que se sancione por colocar a cartelería, nos entendemos, xa advertimos naquela altura, que podía dificultar o dereito de informar a veciñanza sobre actos ou o dereito da veciñanza a ser informada. Nos alegamos, cando se aprobou aquela ordenanza, entre outras cousas, porque considerábamos que as sancións que se prevían eran desproporcionadas e excesivas, e entendíamos, e así o dixemos cando promovimos ese acordo en algunhas outras iniciativas posteriores, que antes de multar, o Concello tiña que ofrecer alternativas aos colectivos sociais para teren espazos abondo para fixar a publicidade, e a prova, desde o noso punto de vista, de que non é espazos abondo, é que o propio Concello incumpre a súa propia normativa, entre outros lugares, nas propias ventás do edificio arquivo, cunha imaxe que, en fin, entendemos que é bastante, para un edificio dese calibre, bastante lamentável. Nós xa dixemos naquela altura e posteriormente en algunha outra moción que trouxemos tamén que era unha ordenanza que entendíamos injusta, xa non só porque se mire a mesma sanción para un cartel con 4 fisos que para unha pintada que estraga por completo unha fachada, senón por outro tipo de cuestións que xa temos traído recorrentemente a pleno, como por exemplo esa sanción que ainda está prevista e polo tanto vixente de 100 euros para quen rebusque entre o lixo alimento ou cousas de valor. Entón, o que propomos basicamente é que se fixen taboleiros abondo en todos os barrios e parroquias, incluído o centro da nosa cidade, e, nun prazo de 2 meses, revisar a fondo a ordenanza para facela máis xusta socialmente. E, polo momento, máis nada. Grazas, señor alcalde. Nos podemos coincidir en algúns puntos dos expostos. Evidentemente, somos máis da idea de que nos tempos que corren a promoción de actos e determinadas cousas a nivel de rede, hoxe en día casi todo o mundo ten smartphones e tal, suelen funcionar así. Nos movémonos máis nese campo, a pesar de que mantemos o feito de poñer cartéis e de pegar cartéis por aí. Sí que podemos valorar o feito de que se poidan poñer algunha valla máis, non vamos a entrar. Sí que ao mellor habría que regular un pouco donde se poñen os cartaces dos actos públicos, no sentido dos actos públicos do teatro ou no cine, como había antes que estaban fora unhos taboleiros. Pero, non entrando moito máis aí, no da revisión da ordenanza, abrir poñer algo mellor algunha cousa que se pode retocar. Eu entendo que non é por remexer,
nos propios contedores, sino por tirar o lixo fora deles. Non o sei, repito que tampouco teño ordenanza diante, nin me diu tempo a mirala en profundidade, pero entendo que por eso. Pero bueno, evidentemente, se se quere revisar, por nós non vai ser, e sin problema, pois se lle dará unha volta e miraremos cousas que vexamos como mellor se poden cambiar ou non, dependendo. Nada máis, o noso voto favorable. Portavoz de Betanzos, non. Pois non temos obxección ningunha a que se coloquen máis taboleiros, si é que son necesarios, tanto no centro da cidade como nas parroquias, nin tampouco temos obxección ningunha a que se revise a ordenanza correspondente. Bueno, cando vexamos ese proxecto de ordenanza xa nos manifestaremos. Gracias, señor alcalde. Bien, yo empezaría diciéndole al portavoz nacionalista que, bueno, que nosotros en principio, pues si se votara por puntos, pues evidentemente lo agradeceríamos porque sí que estamos de acuerdo en que se amplíen los tableros, pero con el segundo punto, pues consideramos que no hace falta una revisión de la ordenanza, no porque se redactara el Partido Popular como pone aquí, la aprueba el Partido Socialista, creemos que era una ordenanza aparte similar, muy similar a la de muchos, numerosos ayuntamientos, incluso en los que gobierna también el Bloque Nacionalista Galego. De hecho, me parece que había ciertas cosas que se sacaron de alguno de esos concellos y consideramos que es una ordenanza que está, bueno, que no necesita de revisión y que está adaptada a la actualidad. Sí que estaríamos de acuerdo en que sí que se incrementen el número de tableros, pues para dar más información, no nos oponemos en absoluto para eso, y poco más vemos de esta moción. Yo creo que es una cuestión que viene a pleno, pues quizás por alguna reciente sanción que salió hace escasos días en los medios, y me imagino que esa es la cuestión por la que viene este punto, este pleno. Nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Ben, en primeiro lugar, discrepar con respecto ao plantexamento que foi o Grupo Nacionalista en canto aos tabuleiros. Colocáronse en dúas tandadas e entendemos que, bueno, pues a día de hoxe eran suficientes para o fin que se pretendía. Están colocados tanto no casco urbán como nas zonas rurais, nos núcleos, e a verdade é que sí, serviron para a función que estaban inicialmente previstos, que son eventos e anuncios moi variados, desde dos propios grupos políticos hasta comisións de festas e calquer outro anunciante, e que sirve de alguna forma como disuasorio á hora de non colocalo en outro mobiliario urbán e sí colocalo ali. Creemos que, excepto casos extraordinarios, se están colocando en estes tabuleiros e que isto está servindo para manter un certo decoro en canto á pegada de cartéis. De todas maneiras, é evidente que si se considera e hai algunha nova ubicación para ampliar a cartelería, pois este grupo tamén está de acordo en poñer algún máis que poida servir para o fin que se pretende e de alguna maneira tamén evitar que se pegue en outro mobiliario urbano. Tamén decir, e tal como manifestaba o voceiro de Betanzos en Común, que actualmente e coas novas tecnoloxías quizás este tipo de anuncios mediante cartelería exterior pues está en menos uso, pero mentre se siga utilizando estamos de acordo en establecer os máis puntos e así se considera para poder ser utilizados. E tamén decir que na mesma ordenanza, si se solicita ao Concello, pódense establecer lugares autorizados sempre cando, evidentemente, o anunciante, sexa un grupo político ou sexa outro tipo de colectivo, os coloque e os retire no tempo unha vez rematado o evento. Non hai ningún lugar estritamente concreto nin estritamente prohibido. Bueno, sí, pode haber lugares prohibidos en canto a algúns edificios, pero en canto a outro tipo de mobiliario urbano sí se poden establecer colocación e retirada destos cartéis. E en canto a ordenanza, calqueira ordenanza pode ser perfectamente revisable e nós en este momento non entendemos ou non vemos que haxa cuestións que teñan que ser modificadas, pero se a través das aportacións que poidan facer os distintos grupos se entende que algún apartado do artículo se poida correxir, pois evidentemente por parte do Grupo Socialista e do Goberno estamos en disposición de modificar esta e calquera outra ordenanza. E hai unha teima que constantemente, xa cando se redactou a ordenanza, o Grupo Nacionalista está con ela, que é a de
buscar no lixo para buscando comida e que está sancionado pola ordenanza. É unha teima que, bueno, vai unha cuestión moi levada fora de lugar porque realmente non é ese o fin que pretende a ordenanza, senón que é cando se revolve dentro dos colectores e se deixa tirado pola vía pública pues, restos dos refugallos que pode haber no contenedor. E, bueno, en resumen, si hai lugares que se poden establecer máis cartelería, verase e instalarase, e en canto a ordenanza, evidentemente, pois, como calquera outra, pois, pode ser revisada. Votaremos favorablemente a proposta. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Ben, non temos ningún problema en que se fraccione a proposta a votar por fascículos. É dicir, todo o que sea tal. E non ten nada a ver con unha certa sanción que todavía non existe, por certo. Que todavía non existe. Que está aí e de interpretación da norma e demais. De feito, pois, como di a propia exposición de motivos, é un tema que xa trouxemos en varias ocasións por diversos aspectos desta ordenanza. Un deles, o que acaba de referirse o señor voceiro do Goberno, que xa debatiremos daquela revisión da ordenanza, pero cando un quere prohibir ciscar, se prohíbe ciscar, e cando un quere prohibir rebuscar, prohíbe rebuscar. E a ordenanza pon rebuscar no lixo, non pon ciscar. Eu podo entender que efectivamente vostedes fan esa interpretación, e é certo que nunca houbo que se soubera sancións por buscar no lixo, mais o texto pon o que pon. Entón, se podemos, pois, nesas xuntanzas, matizar iso para que non quede dúda, nós estamos encantados de sentarnos con vostedes a falar do que faga falta, porque será un ben para todos. Entre outras cousas, porque, como xa temos dito aquí algunha vez, pois unha persona que se ve nesa situación, o galla tuvar os tempavos para pagar a multa porque non buscaba comida no lixo. Supoño que en eso, cando menos, coincidimos todos. E desde ese punto de vista, pois eu agradezo o cambio de actitude con respecto a outras veces que debatimos sobre isto e poder sentarnos a falar desto ou de outras cuestións. Nós, insisto, seguimos crendo que é pois, desmesurado tratar igual, porque non ten o mesmo custo para o Concello, para calquera particular que teña que asumir, limpar, borrar un grafite, unha pintada dunha fachada, que sacar un papel que ten 4 fisos en 4 puntas fora de sitio ou recoller uns panfletos ciscaos por baixo dunha porta dun edificio. Entón, desde ese punto de vista, bueno, xa dixemos naquela altura e insistimos, hai aí traballo para matizar, creemos que é necesario matizalo e celebramos, pois xa digo, que abran a porta a poder matizar. Agradecemos o seu voto favorável e pouco máis que engadir. Portavoz de Betanzos. Portavoz de Betanzos, non. Bueno, como dixen, nós non temos obxeccións a ningún dos acordos que se propoñen aquí, a revisar a ordenanza, pero tamén queremos dicir que calquera ordenanza que prevea, evidentemente, infraccións, bueno, non é o mismo, como moi ben di, facer unha pintada, pois, nun monumento histórico-artístico, que tirar un papel ao chan, efectivamente, non é o mismo, pero para eso a potestade sancionadora hai que exercela non só co que diga a ordenanza, senón co que di tamén a legislación administrativa e a reguladora dos procedementos sancionadores, entre outros está o principio de proporcionalidade. Obviamente, se a autoridade municipal quixera sancionar da mesma maneira un suposto que outro, estaría vulnerando ese principio de proporcionalidade. Logo, diga o que diga a ordenanza, pois hai que interpretarle, como digo, en conxunto con todo o ordenamento xurídico. Eso non iba a pasar. Ou se o pasa, sería vulnerando o principio de legalidade. Por lo tanto, non vexo ese problema. Pero insisto en que, evidentemente, a ordenanza que hai aprobada é mellorable, por suposto. Non temos ninguna obxección en que se revise, se mellore o que haxa que mellorar. Portavoz popular. Ben, había unha petición por parte do Grupo Popular de que se votara por puntos. Creo que era aceptada polo Grupo Nacionalista. Entón, señor secretario, que se someta a votación por os puntos. Sometese a votación o punto 8º, moción do BNG sobre taboleiros informativos. Votos a favor do punto 1º da moción? Unanimidade. Votos a favor do punto 2º e 3º da moción? Contra? O terceiro. Segundo, terceiro, vamos. Terceiro.
Punto segundo. Punto segundo. No, el tercero no se suele votar, iría con el... Se entiende que iría con el primer punto. Primero y tercero y punto segundo. Sí, Vale. ben, punto siguiente. Siguiente.